O Premio Merlín deste 2024 é unha obra chea de lirismo, de imaxinación, de fantasía, pero tamén de compromiso e de crítica social. O que máis me gustou é que temos un primeiro nivel no que o protagonista vai ser Milú, un cativo inmigrante, e que nos vai contar unha historia moi fermosa na que xa nos di desde o primeiro momento que a pobreza non é sinónimo para nada de infelicidade. Creo que é unha mensaxe moi importante. Por outra banda, el vai nos narrando a existencia dunha serie de nenos cunhas conxunto de habilidades moi especiais que forman parte da veciñanza dun edificio que está en decadencia e que de feito se chama Le Marginaux. Por outra banda, temos unha segunda lectura que nos fai reflexionar sobre os problemas que nos rodean, sobre o mundo que temos na nosa contorna. E problemas tan importantes como os desafiuzamentos, a inmigración, a violencia, as guerras. E sobre todo é un canto a favor da liberdade, da xustiza social, do compromiso da comunidade, da amizade, e polo tanto é un canto á esperanza de todos.